desde hai décadas un suceso terrible. Cando comezaba o século XX, un home foi brutalmente asasinado neste lugar. E contan as crónicas que lle quitaron a pel cando aínda estaba vivo, porque un curandeiro de Madrid así o pediu para sandar a unha paciente. A vítima foi desollada entre espantosos berros, e o tempo encargouse de transformar a brutal historia, dando pé unha lenda negra que aínda perdura. Aínda que o crime cometeuse na Terra Chá, supostamente o encargo proviña de Madrid. Nese tempo, na localidade madrileña de Humanes, traballaban toda unha serie de xornaleiros na colleita de trigo, fundamentalmente de dúas localidades galegas, de Ladra e Ínsua. Entre estes xornaleiros estaba a vítima, Anxo Castro, e tamén o principal asesino, Bautista da Ínsua. Todo comeza porque a muller do patrón destes xornaleiros sufría cancro de pel e os médicos lle dixeran que non tiña solución, que a súa morte era segura. Desesperados, acuden a un curandeiro. Este curandeiro dilles que a única posibilidade de sandar consistía en arrincarlle a pel da cara a un home vivo e que esa muller enferma de cancro de pel se colocase ese trozo de pel da cara dese home sobre o seu rostro. Segundo o curandeiro, esta era a única forma de sandar. O caso que este home, o patrón, encárgalle a Bautista da Ínsua esperar na Terra Chá, en Vilalba, na súa casa, que teño as miñas costas, na casa de Anxo Castro. Bautista e outros homes esperan a que Anxo Castro entre na súa casa e ali mátano. Pero antes de asesinalo, o que fan é arrincarlle a pel a tiras. Bautista e a súa víctima non se levaban ben. Isto era moi sabido, incluso sabía o patrón de Humanes que encargou a Bautista a pel para a súa muller. En todo caso, Bautista tamén tiña un antecedentes de sangue, porque aparentemente tiña matado a algunha persona xa anteriormente, aínda que non se lle logrou probar nunca este feito. O crime foi preparado minuciosamente. Levaríase a cabo o 10 de maio de 1911, durante a celebración dunha das feiras da comarca que asistiría a vítima, e tamén os asasinos. Bautista e os seus secuaces sabían que Cabarcos era un home corpulento, midía máis dun 1,80 m, que para a época era moitísimo, así que intentaron facer ben os plans e perseguirono en cabalos. Hai que decir que Cabarcos sabía que o estaban esperando porque Bautista e os seus homes habían estado uns interesantes nun bar da zona de Gaibor, antes da legua dereita, pois antes festejando, non? O que iba a ocurrir, o que iban facer. Entón, o taberneiro que escoitou a falalos, que escoitou os seus ideas, o que querían facer, contoulle a Cabarcos porque ele había chegado pois unha media hora despois de que eles se foran. Ofreceulle un coitelo, un arma incluso, ou tamén que se quedara a dormir ali, pero Cabarcos, que era un home tremendamente valente, moi grande, moi corpulento, e que estaba pois acostumado a pelearse tamén con moita xente, porque aquela época era o que se daba, pois preferiu seguir o seu camiño ata a súa casa e foi ali entre o bar de Gaibor e a súa casa a legua dereita onde estaban esperando Cabarcos e os seus homes a cabalo. Hai que dicir que o perseguiron durante uns 500 metros, ao principio intentaron atacalo, pero non conseguiron derribalo, nin cos cabalos, así que o perseguiron, el seguiu correndo hasta a súa casa e cando xa non podían máis botáronse eles en riba del, din que incluso os cabalos tuveronse que poñer a dúas patas para que Cabarcos asustase e caero só, e así foi a maneira que tuveron para derribar a súa víctima. A emboscada tivo lugar preto do castelo de Caldaloba. A vítima esperábanlle 4 homes a cabalo, que rapidamente o rodearon e tentaron derrubalo. Pero era forte e conseguiu percorrer máis de 500 metros, ata que os 4 xinetes abalanzáronse violentamente sobre el. Entre eles atopábase Bautista.
Despois de derribar a Cabarcos no chan, os asesinos collérono entre todos e conta a lenda e contan as historias dali de Vilalba que se escoitaba a Cabarcos gritar: Bautista, por favor, mátame, pero non me quite la pele en vida. Hai que decir que as casas, os restos dos povos escoitaban os gritos porque eran terribles, pero ninguén das casas se atreveu a sair, en primer lugar porque todos sabían de que se levaban moi mal entre eles, Cabarcos e Bautista, e sabían que era unha especie de axuste de contas, e tamén pola personalidade de Bautista, que era unha persona tremendamente violenta. De feito, xa estuvera atrás pois acusado dun asesinato que nunca se pudo probar. Hai que decir que despois de quitarlle a pele en vida do seu rostro, pegáronlle 2 tiros na espalda para rematalo, e di tamén o conta a lenda que tamén lle quitaron as orellas e fixeron unha especie de marcas na cara e no resto do corpo. Hola, doctor, son a inspectora Acevedo e o meu compañeiro, o inspector Torres. Que temos? Denonlle 2 tiros de gracia, despois de facerlle a mesma salvaxada. Arrancaronlle a pel da cara, esfolaron a viva. Eu fun o produtor da película O crime da legua dereita, que comezaba 100 anos despois do fatídico feito, pero cando empezamos a rodaxe, sobre todo a preproducción, avisáranos que había unha especie de maldición en todo o que rodeaba a todo este crime. De feito, as dúas familias ainda non se falaban, era como unha zona oscura, non? Hai que comentar que nos fixéramos antes unha película, unha versión, que unha vez que a rematamos, caese o noso disco duro, e non podemos recuperar nada, e tuvemos que voltar outra vez a rodar todo absolutamente desde o comezo. Esa foi a primeira cousa, porque nos empezou a pasar unha serie de cousas que non tiñan moito sentido e que eran moi extrañas. Esa era a primeira. Despois, por exemplo, que se nos había disparado un arma en plena rodaxe, que bueno, non pasou nada, pero que pudo ser algo moi duro para nós. E despois, sobre todo, que enfermou o noso director nunha meningitis, que estuvo moi malo, ingresado no hospital así de repente, e sobre todo outro actor que lle deu un ataque moi raro no seu traballo, que non sabían os médicos moi ben que era, e que tamén estuvo realmente malo. E aparte deso tamén nos caían constantemente actores que dun día para mañá, que un día para outro nos decía que non podía asistir, e mesmo o día antes, unhas horas antes, ás 7 da tarde, un dos actores principais, dun papel principal, nos di que non pode vir, e entonces eu teño que buscar outra persona en 4 horas para empezar a rodar o día seguinte. E bueno, despois pasaban cousas raras. De feito, eu chego a chamar o director, a Luis Noriega, que era o meu compañeiro ali en Cool Films, o director da película, e digolle: Luis, hai que parar a rodaxe, que está pasando cousas moi raras. Digo, sí que están pasando cousas raras, pero a película vaise facer, sí ou sí. Na noite posterior ao crime, un dos participantes no asesinato chegou á súa casa moi tarde e ali se atopou coa súa nai, coa que vivía. E o caso que este home dixolle a súa nai: sei que me contaron que mataran a Anxo Castro. E a nai, que o coñecía ben, o mirou fixamente e dixolle: fuches ti, ladrón. Así que este home optou por fuxir a Cuba para non caer nas mans da xustiza. Contan que Bautista e os seus compañeiros, despois do crime, foron a unha fonda cercana, comeron, beberon e contaron a todo o mundo se enterou daquel crime que había cometido. Días despois foron detidos varios dos integrantes, entre eles Bautista. No ano 1911, realmente o crime chamábase o crimen de Fonfría. O da denominación de legua dereita viño moito despois. Tras o paso por lo xulgado, é dicir, os feitos que quedan deste acontecemento, pois é un crime relativamente vulgar, bastante vulgar. É dicir, queda demostrado que Bautista Roca Felpeto mata a Ángel Castro Cabarcos nun lugar cercano a Fonfría, que despois tamén foi cercano a chamada Legua Dereita, que dá nome a todo isto. Por que o mata? Pois o que queda demostrado en sede judicial é que estes dous homes son capataces de xente que vai a Sega, a Castela. E, en determinado momento, ou repetidamente,
hai entre eles unha disputa por diñeiro, porque cobran máis, porque un cobra máis, porque un traballa nun sitio que iba a traballar outro, porque teñen disputas, digamos, deste calibre relacionados coa sega, no? Coa sega en Castela, concretamente na provincia de Madrid, que é onde facían os seus desplazamentos, no? É dicir, que Bautista Roca Felpeto fai unha emboscada a Ángel Castro cando este regresa da Feira do Monte de vender un cabalo e pegalle un tiro e despois actúa sobre ese cadáver na ilusoria idea ou no plan que non queda moi claro por lo que respecta á investigación judicial, porque tampouco lles interesaba, o que lles interesaba era realmente se era culpable ou non era culpable, pero digamos que queda constatado de que sobre ese cadáver empeza a facer unha serie de manipulacións cunha trencha de zoqueiro, probablemente. Empeza primeiro, córtalle as orellas, empeza a sacarle a pel da cara, a desfigurarlo absolutamente. Hai unha interrupción, cando está en estas funcións salvaxes, absolutamente, hai unha interrupción, porque ven xente de fora que parece ser que estaba tamén agochada, estaba escoitando o que pasaba, porque no xuizo escoítase dicir, bueno, alguén di, alguna testemunha di, que faz, Bautista, non me mates que non che fixen mal. É dicir, que escoitan Bautista, están señalando directamente ao autor. Ben, estos son os feitos, é dicir, como hai esa interrupción, Bautista Roca escapa, les queda ali e queda. Por que fai eses destrozos na faciana de Ángel? Bueno, pois nese plan ilusorio pensaba que non iban a identificalo, que desa maneira podería ter máis tempo para escapar, ou como... Claro, pero é absurdo, porque claro, se o veciño Ángel Castro falta do seu domicilio, pois sería o primeiro en que pensarían que era o víctima. Pero bueno, el fai esa historia. Que ocorre? Ocorre que queda un cadáver absolutamente macabro e desfigurado. En esa parte o crime deixa de ser vulgar e pasa a ser de outra categoría, porque hai uns destrozos moi importantes no corpo. Pero digamos que aí eso quedaría pé a lenda. A lenda di que a pel de Cabarcos chegou a Humanes 2 meses máis tarde, oculta no interior dun xamón. Pero xa era demasiado tarde, porque a enfermidade acabara coa vida da paciente. A partir do xuízo ou do descubrimento do cadáver, se cadra, hai o que comeza o que coñecemos hoxe como lenda do crime de lengua dereita, que moitos falan realmente non de lenda, sino de crimen, como é, cousa que non pode ser posible, non é posible. Isto, para min, dentro dos 100 anos que pasaron, 118 anos que pasan dende o momento en que ocorre o crime, é un froito da longa noite de pedra, pero non a de Celso Emilio Ferreiro, sino a verdadeira, a longa noite de pedra que pasan os galegos antes da chegada da electricidade. Hai a muller da víctima, a muller de Ángel Castro, ve o cadáver e queda horrorizada, por suposto. Entón empeza a falar do que lle fixeron ao seu home. Empeza a falar aos coñecidos, a xente de Vilalba, a xente que acude a esas longas tertulias de lareira que en Galicia en inverno, pois podemos imaginar, empezan moi cedo, pois ás 6 da tarde xa non hai lume e xa hai que recollerse, xa hai que estar a carón da lareira, non? E aí va unha versión, e va outra versión, e va outra versión. Total, que alguén, a mellor para asustar aos nenos ou para entreter a xente, empeza a elaborar unha segunda teoría dese crime. Esa lenda, pois, é moi atractiva, para que estaría contando a todos os días, porque realmente é moi emocionante saber que alguén en Madrid
encarga un crimen para que sexa desplexado un home e servirlle para a súa enfermidade. E ten moito éxito, e falan dela todo este tempo, todos estes 118 anos, en Vilalba non se fala de outra cosa. Bueno, se deixa de falar. E chegan os días con unha forza terrible, como explicación máxima. Pero, primeiro, no xuizo non hai nada que se refira a esta muller, nin ao encargo, nin a Humanes, nin ao cancro, nin a nada. De onde xorde a historia do curandeiro? Que poder tiñan os menciñeiros naquel tempo? Que remedios empregaba? Utilizaban partes do corpo humano para os seus ritos de curación? Existe a creenza na tradición galega de que o sangue, como elemento vital, como elemento corporal que representa a vida, era o mellor remedio curativo para determinadas enfermidades. Sobre todo, falase moito do uso do sangue, beber sangue para enfermos en tuberculose, pero non só tuberculose, outro tipo de casos tamén. Eso levou, esa crenza, que non é exclusiva de Galicia, sino de moitos outros lugares da Península Ibérica, a que determinados curandeiros, ou curandeiros con menos escrúpulos, recetasen nos seus remedios, como componente das súas apócemas, o uso de sangue. Existen casos documentados, incluso de chegar a asasinatos, a xente con máis posibles de contratar determinados asesinos para facerse con sangue humana, e sobre todo con sangue humana de nenos, porque o neno representa a infancia, representa a forza da vida, e polo tanto o seu sangue ten máis propiedades, ou supostas propiedades curativas. Entón, sí existen este tipo de casos, e esta crenza estaba tan arraigada, que levaba tamén a moitos enfermos, os que non podían acceder, ou porque non querían, por cuestións morais, obviamente, a asasinar a ninguén, pois acudir a matadoiros en busca de sangue de animais. Si é certo tamén que dentro do que é todo o mundo da medicina tradicional ou das prácticas curandereis, igual que hai curandeiros que facían remedios positivos para restablecer a saúde da xente ou para esconxurar o mal de ollo, tamén había determinadas prácticas que poderíamos encadrar dentro do que sería a maxia negra, é dicir, con fins negativos para facer dano. Unha das máis habituais era o caso de unha parella que rompera e un dos membros estaba doído, quería venganza, e unha das cousas que se facía era o remedio de botarlle aceite na entrada da igrexa no momento que se iba a casar ese mozo que te deixou, esa moza, e ao pasar esa futura parella, ese futuro matrimonio, pisar ese aceite depositado na entrada da igrexa e a producir unha sorte de ritual máxico que esa parella non durase, ben porque rompese, ben porque un dos membros falecería no prazo dun ano. Entón, si tamén existen documentación de prácticas máis encaminhadas ao que hoxe chamaríamos a maxia negra.